situación que estamos a vivir agora é complicada, mas a mellor forma de combatir e plantarlle cara a este virus é ir protexidos, e isto conleva luvas e mascarillas. Con este último estamos tendo grandes problemas, pois estámonos quedando sen suministros, polo que neste vídeo ensínovos a facer mascarillas caseiras con tea, xa que é moi sinxelo e a pesar de que non protexen tanto como as de farmacia, sempre protexen algo máis que ir sen nada á rúa. Dito isto, comenzamos. Para comenzar a realizar a nosa mascarilla, primeiro temos que facer unha cartolina como a que estades vendo na imaxe, onde as súas medidas sexan de 5,5 cm dende cada triangulito, 19 cm de ancho e 21 cm de largo. Unha vez feita a cartolina, repasamos o seu contorno sobre a nosa tea para logo recortala. Repetimos o paso anterior sobre outra tea, pois este será o forro da nosa mascarilla para que así protexa máis. Unha vez recortados os dous pedazos de tea, estamos preparados para comezar a realizar a nosa mascarilla. É importante deixar a marca dos trianguliños, pois serán de gran utilidade posteriormente. A continuación, doblamos a nosa tea pola metade e pasamos a plancha para que quede a marca. Logo, abrímola e, polos trianguliños que vos dixen antes que iban a ser moi útiles, levamos a tea ata o centro, para logo volver a pasarlle a plancha. Seguimos e agora dende o outro lado levamos a tea outra vez ao medio para facerlle a forma á nosa futura mascarilla. E repetimos este proceso na outra tea de forro que tamén temos. Agora que o temos, vamos a xiralo e é así en esta posición cando vamos a comezar a doblar aproximadamente un centímetro para logo pasarlle a plancha igual que antes. E repetimos este proceso, como sempre, tamén no forro. Agora por aquí vamos a coser e pódelo coser a man ou a máquina. E repetimos isto na outra tela igual. Como ves, ten que quedar así e no forro tamén. E agora é o momento de poñerlle unha goma elástica que nos servirá para suxeitala nas nosas orellas. Podedes suxeitar a goma con agullas ou senón con pinzas como fago eu. E repetimos este paso igual no outro lado. E vamos a coser de novo por eses dous extremos, unindo así a goma. Unha vez cosidos os extremos, retiramos as pinzas e agora que temos isto, fixámonos na doblez, que ten que ir para arriba. Colocamos a outra tea encima e vamos a coser estas partes, excepto o medio. Unha vez cosido estas partes, dámoslle a volta para que nos quede a forma da mascarilla. É importante amoldar as costuras coas mans para ir dándolle forma. Planchámola un pouco para que ao añadir novas costuras sexa máis fácil
A nosa mascarilla está prácticamente feita. Só nos queda facerlle unhas marcas de 5 cm, unha en un lado e outra no outro, para así facer un peto onde vaya metido o filtro. Agora cosemos dende a marca que fixemos ata os extremos nos dous lados. Agora que o peto xa está feito, é hora de introducir o filtro. Eu escollín un filtro de café, pero tamén se pode facer con un trozo de papel de cociña. Para introducir o filtro na mascarilla, temos que recortalo polos laterais e, unha vez recortado, quedarnos só con esa parte. Introducímolo dentro do peto que fixemos e pouco a pouco vámolo amoldando a mascarilla coas mans. E este é o noso resultado.